Moi boa tarde a todos, un placer veros aquí, ademais veros ateigando esta carpa, facendo a pequena, é por molestar, basicamente. Aquí ao lado temos a Fran Alonso, así que é por poder negociar despois tamén os seguintes contratos con máis presión. Totalmente, sí. Moi boa tarde a todos, eu son Pedro Feijó e estou contentísimo de estar esta tarde hoxe aquí con vos. Primeiro de todo, porque para os que somos de Vigo, vir a celebrar as festas dos libros, a feira do libro, a encontrarnos ademais outra vez na Alameda, sempre é unha alegría, sempre motivo de celebración, ver unha carpa chea, rodeado de amigos para acompañar un acto relacionado cos libros, sempre cousa boa, pero ademais, pola parte que me toca a mí, hoxe estou especialmente contento porque él non o sabe, pero non imaginar esa ilusión que a mí me fai estar acompañando a alguén a quien quero, respeto e admiro tanto como é Antonio García Teijeiro. Un poemario novo, unha publicación nova por parte de Antonio sempre é unha boa noticia. Así que poder acompañalo agora celebrando esta saída de Teñen luces os versos, ademais editado maravillosamente ben por Embora e permíteme que o diga perfectamente envuelto. A mí parece unha delicia o traballo de Gloria Díaz nas ilustracións, me parece unha maravilla. Así que, si vos parece ben, eu vou facer, hoxe, ao mediodía, dicíalle por teléfono tranquila, Antonio, porque eu, sabes que son boa persoa, non che vou facer un tercer grado, absolutamente, sí, isto que imos facer. Entón, si vos parece ben, si vos me dades permiso, a Antonio non che vou pedir, eu vou facer unha serie de preguntas que me suscita a lectura deste poemario. Por suposto, si en algún momento, se che parece ben, si vos queredes intervir tamén, ou preguntar, ou comentar o que consideredes, adiante, estades na vosa casa, pero, co teu permiso, Antonio, vou empezar preguntándoche algo, porque... Bueno, antes de que empieces a preguntar, porque te lanzas, tamén teño que dicir que para mí é unha enorme satisfacción estar aquí con Pedro. Con Pedro comparto muchísima boca, exactamente. Pepe Bordaño sempre é moi puntual, puntualizando todo mucho. Sí, ahora sí. Ahora canta. No, pero é certo. Para mí Pedro Feijó é unha referencia absoluta. E de Vigo, ten moito traballado alrededor de Vigo. Non en van era o neto de unha persoa que amaba Vigo profundamente e que foi, supoño, que introduciu moito dese vivismo exagerado, non exagerado, pero un vivismo racional como que ten. Aparte, para mí é un escritor moi interesante en todos os aspectos, porque se a novela negra, vou chamarle así, reflecte unha sociedade, creo que moitas veces é moito máis fácil entender certo tipo de sociedades a partir da novela negra, cando realmente esa novela negra separa as sociedades e non se novela negra é outra cousa. A verdade é que Pedro reflicte maravillosamente a realidade galega, a realidade de Vigo, e ademais faino dunha maneira literariamente moi clara, moi limpa, moi intensa, unha limpeza de vocabulario verdadeiramente excepcional. E telo aquí, para min é un sonho, é unha satisfacción. Sí, bueno. No, cando me dixeron que ti podías ser, tener unha alegría, Pedro. Entón, bueno, antes de que me faga esa pregunta, decir que estou feliz, porque aparte de todo eso, Pedro é unha gran persona. Bueno, teño Bueno, como todo o mundo. Aquí vedes Antonio intentando comprar as miñas preguntas, Claro, non vale que as podas rápidas. No, algo de eso hay también. Como acaba de andar por la derecha, yo antes de la primera pregunta, pero antes, para que se sienta ainda máis na casa, ia pedir, por favor, un fortísimo aplauso. Antonio, que estás dicindo xa desde o primeiro poema, desde o título do poemario,
empezas falando de que teñen luces os versos. Por eso, se me equivoco, en un poemario máis, de que busca descaradamente a complicidade, o diálogo co público máis novo, máis... Estás falando de que teñen luces os versos. Eu quería preguntarche, tendo en conta que hoxe a poesía non adoita estar entre os referentes habituais da mocidade e que estamos falando nunha cidade onde un tempo esta parte parece que as luces que máis abundan son Soy de Nadal. a pista de aterraxe para o rei Rudolf, por exemplo, teñen luces os versos, aínda podemos creer na luminosidade da palabra. Eu creo sinceramente, Pedro, que precisamente cando dedicas o teu esforzo, a tua vida realmente, porque eu dediquei a minha vida a poesía para introducir a poesía aos menos, que é tan necesaria, se non é luminosa, se non teñe luz, se realmente é unha poesía plana, unha poesía escura, evidentemente non chega a eles. Eu creo positivamente e perfectamente ademais na necesidade de que os nenos e as nenas teñan unha poesía moi preto delas. Non é doado, porque se necesita sempre un mediador ou unha mediadora. Pero é evidente que se non teñen luces os versos, os nenos que enseguida o captan, recitan todo iso. Entón, bueno, teño que dicir que, efectivamente, polo menos, espero que non estean apagadas, pero sí, intento que estes versos, estes poemas, teñan luz, teñan esa luz que se precisa para disfrutar la palabra literaria, la palabra poética, porque creo que a palabra ben empregada é un regalo, é un tesoro. E ademais, esa palabra é algo que vía constantemente ao longo de todo o poemario, válese dunha voz moi característica, todos os que tenemos xa te reconhecemos. Logo te vou preguntar algo sobre esta cuestión tamén, pero hai un poema, si me permite, eu como bate son moi boa persoa, pero ainda así vou arriscarme a o teu permiso, ten unha vergoña terrible, pero o teu permiso vou ler algúns dos versos de Antonio e vou compartir con vos algunhas das preguntas que me xorden desta lectura. Mirade, un dos poemas que me tocaron especialmente é este que comeza dicindo: sobre a beirarrúa hai unha boneca de madeira no chan, ten os fíos rotos e os ollos tristes, ninguén sabe por que está aí. Tal vez sexa a pegada do monicrequeiro que un día tivese perdido a voz. Perder a voz, Antonio. Que ben soa na tua voz, que ben soa na tua voz. E non me leva unha poesía por alta, Sí, sí. ¿Alguén quería aplaudir por ahí? E falas aquí da importancia da voz, do feito de perder a voz. Antonio, ainda temos a esperanza de que a poesía sexa unha boa canle para esa voz, para manter viva esa comunicación, sobre todo, o que se dicía antes, dialogar coa xente nova. Pois sí, a verdade é que sí. Dentro do poemario, que todo parece moi bonito, hai unha certa carga de reivindicación, mesmo social. Perder a voz en monicrequeiros que rompen e que perden a súa voz é algo moi triste. E eu que quero resaltar tamén é que demasiados nenos, demasiadas nenas están perdendo a voz. A moitos niveis. Aquí nos países máis desenvolvidos hai moitas nenos e moitas nenas que o pasan mal, que sofren. E tamén, se falamos de Palestina, xa non vos digo nada. É dicir, nenos e nenas que morreron e morren e seguirán morrendo por desgracia, perden a súa voz. Iso é algo que a mí personalmente me doe moitísimo como amante da poesía e como amante dos nenos e das nenas, porque eu toda a miña vida estivo dedicada non sei, a compartir con nenos e nenas a voz literaria. Para mí era fundamental. E por outra banda, co que ti estás dicindo, eu creo que a poesía é unha magnífica canle de relación entre as persoas. Eu podo dicir que os últimos anos que eu estive
na docencia, os 4 últimos anos que foron, o único que impartí foi obradoiros literarios. Deles, neste caso, rapaces de primeiro, segundo, terceiro, cuarto da ESO. Había algúns que non había por onde collerlos. Había algúns que tiñan moitísimos problemas no ensino reglado, non? E cando viñan ao obradoiro, cambiaban rotundamente. Eran capaces de meterse nesa poesía, nesas palabras. As súas reflexións eran increíbles e os profesores deberían quedar absolutamente sorprendidos, pero para mí era a miña obsesión. Eu podo decir a todos, que a poesía cambiou a vida de moitos rapaces. Eu teño o caso de 3 rapaces, e a miña rapaza, tamén 2 rapaces de rapaza, que cambiaron a súa actitud na vida, que atoparon un camiño que parecía que non iban a hablar con él, que remataron facendo a súa carreira, elegido as miñas presentacións, bueno, que unha satisfacción enorme. Si eu creo na poesía, porque eu creo que se hai un elemento dinamizador, que se hai un elemento que poidan, digamos, transformar evidentemente esa é a poesía, as artes en xeral e a poesía en particular. Eu son amante da música, eu escuto muchísima música, eu moi como emociono diante de cadros. Quero dicir, as artes en xeral a mí me serviron para ser quen son, porque realmente a miña infancia, a miña adolescencia, nese sentido, foi bastante gris. Tendo que remontar e enfrontarme a moitas cousas. Agarrei a poesía da man de Paco Ibáñez, agarrei a poesía da man de Rafael Alberti, agarrei a poesía da man de Rosalía, de Celso Emilio, e fun outro. Eu son o que son desa poesía. Hai unha cousa que me gusta ademais moito, especialmente deste poemario, e que antes que falabas de ser valente e todo isto, honestamente, creo que a cantidade de valentía, de valor, de valentía como exercicio que hai neste poemario non é habitual, desde logo, habitualmente no noso campo. Mirade, Antonio teñen escoitado dicir moitas veces que el non fai literatura ou, porque si me equivoco, pero que non fai literatura ou poesía infantil, sino literatura ou poesía para a infancia, que é un matiz moi diferente, moi concreto. Claro, perdón, porque só a poesía infantil falan os nenos. A poesía infantil realmente falan os nenos. Exacto. E ademais, aí enseguida caemos nesa cousa de, bueno, isto é como cousa menor. Mentira. E neste poemario eu atopei moitísima valentía, porque moitas veces tendemos a pensar é para os nenos non facer unha cousa doce, fácil, sinxela. Aquí as cousas se les chaman polo seu nome. Mirade, deixárenme que vos vea un exemplo que me gustou especialmente tamén justamente por iso, polo que ten de valente. Hai un poema que se titula, bueno, que comeza, o primeiro verso de Polo mar vai un veleiro, que di así: Polo mar vai un veleiro, navegando sen temón, vindo neno que o levaba, que perdeu o corazón, que lle caeu pola popa e que perdeu a razón. Polo mar anda a buscalo, agarrado a unha ilusión, porque está moi enamorado dunha estrela con paixón. Guardará unha serea, levaría de un ballón. Son preguntas que eu me fago no medio da confusión. Polo mar vai un veleiro, xa sen rumbo, sen temón, porque o neno que levaba non atopa o corazón. Hacer un poema sobre un neno que non atopa o corazón require non pouca valentía. Acaso temos unha mocidade descorazonada, Antonio? Si, bueno, primeiro teño que decir que hai un desconocimiento enorme do que se chama poesía para os nenos, o que se chama poesía infantil, mal chamado. E por que digo isto? Pois porque moita xente pensa que como é para nenos vale calquera cousa. E iso é unha das barbaridades máis grandes que podemos escoitar. Para os nenos non vale calquera cousa. Os nenos hai que
esforzado, intentar de elevalos un pouco a cara arriba, porque son nenos, pero non son parvos. Exacto. E entón, os meus poemarios, xa vai poemarios, 80, 90 poemarios, que ao longo do tempo, sempre tiro para arriba, sempre procuro que haxa un elemento de discusión, de reflexión, ¿no? Que é un pouco isto, ¿no? Eu vexo a demasiada xente descorazonada, así. Pequenos, maiores, adultos, o sea, pequenos, adultos, de todo o tipo. Eu creo que isto cambia moito, vai ser necesario facer moitos poemarios para subir un pouco a ilusión da xente. Porque vivimos nunha época dun materialismo atroz, dun individualismo tremendo, custa moito traballar en conxunto, prima máis o diñeiro que os sentimentos, que o valor que teñen as cousas que non se poden comprar. E realmente cada un de nós ten que facer ese esforzo. E falo, evidentemente, nos meus libros, porque é moi crítico tamén, e gusto na xente crítica. E realmente nos meus poemarios hai un pouco de todo. Porque alguna xente pensa, bueno, para facer un poemario por menos pi, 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 canta marolí, pa, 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 canta para, pa, que xa está. Pero podemos facer unha broma desas, podemos facerlo, pero ao menos hai que darles algo máis. Hai que dar versos que os sacudan. E eu creo que para iso necesitamos adultos que sacudidos queiran sacudir. E o problema ven un pouco por aí. Non hai adultos que sacudan, cada vez hai máis, os que sacuden precisamente son as mulleres, fundamentalmente. As mellores digamos que mediadoras que eu atopei ao longo do meu tempo son mulleres que creen no que fan, que se emocionan coa poesía ou coa palabra literaria en xeral, e que van un pouco máis alá do que é o simple texto. Detrás dese texto, que hai? Iso é o problema. E non só iso, porque é verdade, estaba escoitando tamén e estaba pensando, por exemplo, o fío do poema que vou compartir con vos agora, isto tampouco é moito velo ni en poemario, ni siquiera en propostas literarias en xeral, porque unha das constantes do teu traballo tamén é a memoria, recordarnos de onde vimos, calea, pero de repente aquí ides a topar un poema como este. Chuvia que borra nomes na terra, nomes de nenos, nomes de nenas, nomes escritos na primavera, Xan, Margarida, Bruno, Sabela, Noa, Alexandre, Brais ou Nerea, nomes de nenos, nomes de nenas, verbas que a chuvia borrou na terra. Antonio sempre traballa coa importancia, tanto a importancia que merece a memoria. É fácil comunicar ese tema tamén a rapazada, traballar a memoria con a rapazada? Pois é fácil se realmente queres iso. O principal problema que eu vexo cando hai mediadores é que se eles creen no que fan, fácil. Se eles leen un poema como se fose os ejercicios da página 22, entón sí que hai nada que facer. Entón, é fácil. Hai que engaiolarlos. Hai que facer que sintan que o que tú estás dicindo crees niso. Que se eles creen, que eles ven autenticidade e non palabrería. Porque moito tempo se falou sobre o tema da como se chama, moita xente dicía que la animación á lectura, non? A animación á lectura converteuse nun algo que perdeu o sentido, porque realmente era pasar unha hora con rapaces pasando ben, con os payasos, facendo moi ben, que está moi ben, pero hai que dar pasos adiante. Eu creo que iso é o que falta en moita xente. Pero claro, como os adultos le teñen medo á poesía, o problema é dar con esos adultos que crean nela. E se creen nela, os rapaces tamén van a creer nela. Entón, bueno, é un pouco así. Creo na memoria, claro. É dicir, cando miro atrás e vexo como era eu cando tiña 6, 7 anos, 8 anos, cando me quedé sin anos, 9, cando viví nunha época complicada, cando na miña casa eran absolutamente franquistas, como decir,
Para mí foi terrible romper con esas caderas. E agora mesmo sinto moita rabia ao ver esas cunetas con tanto xente con tantos mortos republicanos, claro, sempre aí. Cando ves ese desinterese para facer unha lei de memoria democrática que se leve a cabo, cando ves barbaridade tras barbaridade en todos os sitios, diciendo barbaridades de ultradereita e todo o demais, que se asumen como algo normal, total, importante conseguir o poder, dame moito medo, porque vivimos aínda con unha asignatura pendente. Non olvidemos que Cunetas, España, é o segundo país do mundo que ten máis cunetas. Máis fosas despois de Camboya. E iso non se acode a xente. Hai cousas que me doen moitísimo, non? Bueno, eu tive que traballar moito a todos os niveis para chegar a pensar o que penso hoxe, porque a min me estaban afogando. E a poesía salvou. A min a poesía salvou a miña vida. Entón, como non vou creer niso se eu son un exemplo vivo do que significa a poesía? Pois mira, justamente o fío desto que acabas de dicir, tiña agarrado outro poema, e a mes quería preguntarte sobre ele, porque vai moi na liña que acabas de decir sobre como moitas veces estamos con algo, con un texto, con unha canción, con un poema, con o que sexa, pero de repente non sabemos de que maneira nos vai salvar a vida. E léndote pensaba, e que sería de nós se non tivésemos isto? Por exemplo, isto, xa non pensas nisto, isto que escribiches. Un día contou a chuvia que non quería caer, que xa estaba algo cansa de chover, que prefería estar calada, dormir nas nubes, picar as palas, que non quería mollar, contoulle o vento e mesmo o mar, e dende aquela choran as flores, berran os campos, e sobre a terra oense os prantos. Bueno, moi fecho Emilio Ferreiro, esa última parte. Totalmente. Tenemos que pagar derechos de autor a Emilio Ferreiro. No meu caso non, que se presenta un libro sobre ele e a amizade moi grande, podemos seguir falando. Podemos dejar. Sí. ¿Y si un día a choiva se cansa de caer? ¿Y si un día a poesía se cansa de non prestarle atención? Que nos facer entón? É un poeta, Esta pregunta é unha pregunta dun poeta, non? Eu creo que hai unha sorte. A chuvia non se vai cansar nunca, ainda que un pense que de cando se cansa. Bueno, leva un tempo aquí últimamente que se cansou bastante. Pero realmente non é doado, porque realmente a chuvia é vida, non? A chuvia provoca catástrofes como todo, pero tamén está continuamente creando beleza. Pensa na natureza, que é algo que a mí me interesa, como son unha persoa de cidade, de asfalto e demais, amo e admiro profundamente a natureza. Entón, eu creo que aí colina un pouco a chuvia como ese elemento necesario e metafórico do que pode ocorrer se non collemos sentirismo. Se non somos conscientes de que unha sombra moi negra está sobre nós. E a mí, personalmente, nestes momentos, doeme moitísimo. Hai xente que cando digo, bueno, cando chegas a maior, porque eu son maior, porque son un neno, pero digo, bueno, cando xa empezas a ser maior, ya parece que, bueno, asumes todo. Pois non, eu estou ainda moito máis loitador que nunca, desde o punto de vista do que sei facer, que realmente facer son palabras, é dicir, juntadas, facelas que teñen vida. A mí sigue doendo a miña situación neste momento a nivel global, non só neste país, sino tamén fora, fai de daño. Hai momentos en que deixo de ler e non quero seguir lendo, porque todo é mentira. Todo é mentira, sinceramente. Entón, a mí sempre me salvaron dúas cousas. A música, fundamental para mí, e a poesía. A literatura, pero en particular a poesía. E digo a música porque eu son da época dos cantautores. Vale. Tenía a sorte, ademais, de coñecer a Luis Eduardo Vázquez, que tengo unha moi boa relación con él, e díxome cousas tremendas que me pasaban. Entón,
Interésame a letra, interésame a letra das cancións. Eu quixen estudiar inglés para entender a Bob Dylan. Bob Dylan para mí é o máis grande. Se xa saben, os que me conhecen saben que para mí Bob Dylan é o máis grande. Pero é que Bob Dylan, lendo as letras traducidas, porque claro, a Bob Dylan non hai que me entender ni entenderlo ni saber inglés. Pero si as letras, lendo esas letras, podo dicir que eu entendí que a música tiña unha nova dimensión. E esa é unha dimensión que, ademais, logo fixo que moita xente, o fío de Bob Dylan, cambiase un pouco, Beatles incluídos, non? Entón, para mí, as letras é o máis importante. Eu, cando vexo unha canción, cando escoito por unha canción, fixo-me muitísima na letra. Hai xente actualmente que cuida muitísimo a letra. E iso para mí é fundamental. Se logo leva unha música, pois moito mellor. Cando me preguntan que é o que a ti se empurra a escribir, eu sempre digo o mesmo, a vida. Pero tamén as miñas lecturas, e tamén as miñas cancións. Sin iso, eu non podería vivir. Se eu teño que marchar a unha illa deserta, nunca marcharía unha cousa só. E me dice, non, unha cousa, non, sí, teño que ser aquí. Cousas, non persoas, cousas. Se non vou falar. Cousas. E cando digo cousas, digo a música e a literatura. E sin música e sin literatura, eu non podo vivir. Eu apago a luz todos os días ás 3:30 da mañá. Ás 3:30 da mañá. Antes estuve disfrutando música. Música boa, de todos os tipos. E logo leo hasta as 3:30 da mañá. Que últimamente me tes moi enganchado a min o libro de Xerais, o libro maravilloso. Bueno, a partir de aí, que a choiva siga caendo, que a única esperanza que me queda é que a choiva siga caendo. Ai, Antonio, pero e se os colle cansos? Quero dicir, mira, digo isto porque vos sabedes que Antonio e Esther son os compañeros de suplemento, compartimos página no Estela do Faro de Vigo, unha alegría, un orgullo para mí tamén. E hai veces que eu chego aos meus artigos enfadadísimo, de repente ponen unhas cousas que me subo polas paredes. E a continuación recordo que faría Antonio. Eu son lector devoto da columna de Antonio porque él sempre é capaz de vestirlo todo dun optimismo, dunha dulzura, e sin embargo, en realidade, o que hai aí debaixo é justamente isto que eu admiro tantísimo, esa capacidade para desde o optimismo seguir saindo adiante, sacando adiante, pero caña tamén. O que, sí, por suposto, o que pasa é que el tema é oficio tamén, sabe facer o mellor. Pepe a veces me escribe diciendo, muy bien, amigo Feijó, digo, no, Antonio faría moito mellor. E de repente, claro, penso, e se de repente a vida nos colle como os cabaliños? Sabes de que cabaliños te falo? Imagino. Uns que vin así, claro. Ai, os cabaliños dese carrusel non se senten ceibes, só galopan nel. Dan voltas e voltas sen saber quen son. E día tras día a mesma canción. Soñan que cabalgan por valles e mares, que van percorrer máis de 100 lugares, pero a cada volta a mesma canción. Día a día perden tristes a ilusión. Ai, os cabaliños dese carrusel, cada vez máis bellos, mentre xiran nel. Antonio, iso é un reflexo da sociedade. Claramente un reflexo da sociedade. Pero, oye, que o... Bueno, só digo, vedes como a poesía chamada para os nenos e as nenas. A eso iba. A poesía para os nenos e as nenas ten a súa amiga, cando realmente se cree no que se fai. E un consumo moito de chegar a iso. Pero cheguei. A mí sempre me costa chegar ao sitio, pero sempre chego. Tarde, pero sempre chego. Outros chegan tan rápido e despois van para atrás. Moitos te rompen con moitas cousas e despois ao final dices, pero eu intento, porque son nese sentido moi perseverante, e
E creo moitísimo no poder da palabra. Falan nos artigos. Os artigos son un pouco reflexo do que son eu. Procuro tirar un pouco da memoria, pero ao mesmo tempo é moi difícil que neses artigos non haxa unha recomendación literaria ou unha recomendación musical. Sempre estou escutando un disco, sempre estou lendo un libro e aparece por aí para utilizar. A veces, con un libro digo, xa sei o estilo de que vai ir. Bueno, cada un ten o seu estilo, meu é nese sentido moi reflexivo, pero non quer dizer mellor que nada. É un artigo que eu falo en función, refite perfectamente como son. Ás veces optimista, outras veces non. Eu, a miña muller sempre se ríe, non? Cando lle digo, eu non son pesimista. Pero es que eres un pesimista. No, soy un pesimista. Eu sou un optimista escéptico. Un optimista escéptico. Entón, se non fose optimista, non podería facer a grande parte das cousas. Pero escéptico sí, porque cada día creo menos de moitas das cousas que nos están pasando. Sin embargo, aí seguimos traballando. Hai un último poema que vou compartir con vos, pero gustoume moito polo que me pareceu, para a persona que me pareceu ver detrás. A ver como vedes vos, a ver se recoñecedes a línea detrás. Hai un poema que dice así. Martiño di que sí, Martiño di que non. Ás veces fai poemas sentado no salón, poemas con burbullas, poemas de ilusión. Pasea polas nubes e vai no charrestón, navega cos piratas en barcos de cartón, e fala con palabras de pompas de sabón, que deixan limpa a terra de toda a polución. ¿Coñeces a Martiño? Sí, Me soa. de algo? Soame, sí. ¿Crees que nos seguirá regalando poemas Martiño desde su salón? Eu estou convencido de que sí. Ainda que chega un momento que non se plantexan muchísimas cousas, non? Estás dicindo que Martiño son meu. No. Bueno, si alguien lo tomaba así, pero Non, o que digo é que hay moito de ti neste Martiño. hai moito de mí en Martiño e todo o que hai. Porque eu sí que creo na relación entre a personalidade e a obra. Non se trata de facer obras autobiográficas, pero é imposible que a túa pegada non estea reflectida nos versos, non? Entón é evidente que con moitísimos libros, moitísimos poemarios, eu xa teño incluso medo de repetirme, entón dame moito medo. De feito, estou dando voltas a facer un poemario, chamemos de que de adultos, pero ainda non fui capaz de comenzar. Porque eu son bastante autocrítico. O cual non quere dicir que logo o poemario que sale sabe moi ben, pero foi un autocrítico. Non escribir calquera cousa por escribir. Entón hai un momento en que o cansazo está empezando a ser evidente, ¿no? A palparse. Pero bueno, despois xorden cousas como esta, son como persoas como a ti, cousas como esta, pero persoas como a ti, e dices, bueno, pues mira, si Pedro viu neste poemario cousas positivas, mal será que non teña algo positivo tamén. Pero non é doado, Pedro, non é doado porque o campo non é tan grande, a poesía non está valorada de mundo, porque xe que o Premio Nacional que me cae, un de poesía que me milagre, un milagre galego, además, é milagre, eso se dá, pero realmente a poesía está moi mal vista. Non moi mal vista, está moi ben esquecida, infravalorada. Es decir, nas escolas prefieren poñer un bo relato ou un mal relato, ou un relato non digo, un libro de narrativa que non sea moi bo, a un bo libro de poemas. Volvemos ao exemplo que teñen medo a poesía absoluta. Bueno, eu dei un curso de tantos que dei en Zamora, aí xa moitos anos. Entón eu falaba esas mestras de mestres de Zamora, faláballes da sensibilidade, non? Da importancia da sensibilidade cando tratamos con nenos
nenas, de cando escribimos para eles. E eu que decía, pero mira, Antonio, pero é que tal como son os tempos, ser sensible doe moito, pásase mal. E digo, non hai que confundir a sensibilidade coa debilidade. Un pode ser sensible de forte. Si es débil, así que é un problema. Hai que loitar contra a debilidade, non contra a fragilidade, ser consciente que somos frágiles, pero iso nos fai máis fortes. Entón, sempre pensei que a sensibilidade é absolutamente necesaria. Quizá está moi manoseada a palabra, pero cada vez falta máis sensibilidade. Sensibilidade para compoñer cancións, sensibilidade para escribir libros, sensibilidade para tratar os nenos, sensibilidade para non destrozar o medio ambiente, sensibilidade para moitísimas cousas que a mí non me gusta. En todos os meus poemarios, todos absolutamente, sempre hai unha reivindicación do sensible e do ben feito. Carai está feito, amigo. Mira, eu ia che atrás, creo que algún dos artigos onde falabas de que para ti, eu firmo tamén, pero o que dices tú, para ti a poesía é un xeito de vida. Tamén, creo que foi na última columna que publicaches, falabas de algo así como que os números mataron a poesía. Totalmente. Porque non só nos enfrontamos ao problema de que o que dicías ti ahora, por exemplo, un mestre prefire un mal relato que un bo libro de poemas, que lle teñan medo, que hai, porque ademais para chegar a iso tens que sortear, tens que salvar tamén esa dificultade de que hoxe isto que estamos facendo aquí sí que é pouco menos que un milagro, porque publicar poesía é dificilísimo e sin embargo, para mí, por eso decía ao principio tamén que para mí é unha alegría poder estar acompañándote aquí neste momento, porque me parece un exercicio tamén de valentía posposto a esta xente de Mora, falábamos antes do traballo de Nuria, pero a fronte de todo iso estas xa son máis de 80 poemarios e nos segue regalando traballo ben feito. Así que a mí eso parece absolutamente valente. Agora vos dou a palabra para que sexedes vos os que preguntedes, levedes ou que non interesa a ver os levedes, pero eu o último que quería facer, Antonio, era, de verdade, de todo o corazón, darche as gracias por seguir apostando sempre por as cousas ben feitas e, sobre todo, por poñer tantísima sensibilidade e tanto bo facer no traballo que nos emplea. Antonio García Teijeiro, de todo o corazón, muchísimas gracias por tu traballo. Ahora, por supuesto, si alguien quiere hacer algún comentario o poner algún compromiso, ¿no sabes que hay respecto? ¿No? Por favor, interviéramos cuando mirades o digo que ¿es algo que decir ahora, Pepe? No falo máis. ¿Necesitáis algo o algo que deixar atrás, Antonio? Bueno, la verdad que o rematar lendo un poema, pero fixeches alusión ao último artigo meu de que me doe moito escribir ese artigo, non que me veño madurando desde hai muchísimo tempo. Os números, ou determinados números, matan os versos. E que, para que non os saiban, eu teño libros traducidos ao castelán, ao catalán e tal, poemarios, ¿no? Que é difícil, ¿no? Pero resulta que hai cuestión de 15 días, 3 semanas, ¿no? Un mes, fui a unha librería porque precisaba ter un par de libros meus en castelán, porque bueno, porque me gusta ter e non me agrada a unha persoa en un determinado momento, cambiar, porque facemos os escritores, intercambiamos libros e tal, non vimos a congresos ou vimos a outros sitios, ¿no? A xornadas, e cheguei a librería e dixo na librería: Antonio, este libro está esgotado. No, perdón, está descatalogado. Un libro que dá unha ampla
antoloxía da miña poesía traducida ao castelán. Non o podía creer. Escribín a editorial e dixo, efectivamente, sí, claro, porque claro, es que non eran os números. Bueno, contestei-lles, e ao pouco día, pero agora vou coller Poema del Mar. Poema del Mar. Poema del Mar, que é a traducción de Poema do Mar, de Premio Nacional. E dixo na librería Antonio, está descatalogado tamén. Por suposto, a editorial nin escribiu. Entón, Antonio, xa non aguantei máis. descatalogado despois de cantas edicións. Por eso, pues, algo que iba, ¿no? E entón escribo-lles outra vez e digo, pero que pasa con este libro? E dime, escriben moi educadamente, e dime que despois da cuarta edición esgotada, decidiron, porque os números non iban dar, descatalogar o libro. Bueno, eu escribíles moi claro, e despois volveron a contestar dicindo que comprendía que un libro desa calidade intelectual, pero que dixo rato, é o mercado a libro, non? Claro, pois iso é o que pasou. Hai unha cousa positiva, ambos os dous están vivos en galego. Mira, para iso hai que dar un aplauso ás editoriais galegas, non? Ora, Xerais, Lasia, Elvira, está saindo con moitísima forza de unha editorial que te en conta. E realmente eu gañei no ano 96 o premio Merlín. De ano 96 hasta agora pasaron 30 anos. Pois sigue vivo. A editorial nunca retirou. Poemar o Mar leva non sei cantas edicións. Segue vivo en galego. En castelán non, pero en galego sí. Un rato dixo de galego que é a antoloxía sigue viva en galego e en castelán non. Iso indica bastante do que cando unhas editoras intentan facer país, os números contan menos, pero cando esas editoras a nivel estatal, con uns señores executivos que non teñen nin idea de literatura, buscan los extens, las cosas, todas esas historias, e digo, isto non funciona. A parte cultural que as editoras deben ter, morre. E son quen de publicar, bueno, narracións que deixan muitísimo que desexar, non? Entón, bueno, é o que hai. Eso, por iso digo que os números matan os versos. E quero relatar lendo un poema. Non, un poema que poña punto final porque queren, eu claro que ven, pero ti que ademais fixetes de todo na vida. Algúnas cousas ainda non prescribiron, Antonio, mellor non las comento, digo, en tantas cousas que fixetes na vida. Ben, vou verse moi curto. Entón, ese Martín de que falo, que non sei quen será, pero neste caso eu falo con Martín, non? E digo, Monicreque, ti que falas de rexouvas sen piedade, por que non les algúns versos que falen de liberdade? Pois hai xentes de lonxe perdidas pola cidade que choran e só atopan moito medo e ruindade. E iso é un canto clarísimo a terrible política antimigratoria que a dereita, que xa non existe, a extrema dereita, están facendo. Por que non lees algúns versos que falen de liberdade? Porque hai xentes de lonxe perdidas pola cidade que choran, que só atopan moito medo e ruindade. Moitísimas gracias, Pedro. Moitísimas gracias por estar aquí. Realmente foi un verdadero placer compartir estes versos con vos. Y este perfil, bueno, para que el libro, páginas de 6 fechas.
Ah, bueno, pues entonces marchamos que está rematando el día. Muchísimas gracias.